A chuvia paraliza a vendima en Rías Baixas. En moitos viñedos do Salnés os traballos arrancaron xa a semana pasada, pero as precipitacións estes días frearon a recollida de uva. Unha boa nova pro sector, xa que a chuvia está a favorecer a limpeza e reidratación da uva na fase final de maduración. Que tal, saúdos? Prisión provisional comunicada sen fianza para os 3 detidos na operación antidroga da Pobra. A xuíza do xulgado de primeira instancia de Ribeira tomou esta decisión logo de tomarlle declaración aos 3. Un dos prendidos sería o líder do clan dos Fanchos, o que a investigación sitúa como o encargado de coordinar a recepción e custodia da droga. O Concello de Ribeira está a desenvolver traballos de pavimentación en varias vías do municipio que precisaban un reforzo do firme. Nestes días acometeuse a pavimentación do aparcadoiro e contorna do IES Leliadoura e comezaron os traballos de aglomerado nos accesos ao polideportivo da Fieiteira. A Consellería do Mar está a investir 100.000 euros na renovación integral do pavimento de madeira dos pantaláns profesionais 1 e 2 para embarcacións pesqueiras e o pantalán Mexilloeiro do Grove. Este martes estivo no municipio Meco a Conselleira do Mar. Marta Villaverde destacou que estas melloras reforzarán a seguridade do tránsito nestas instalacións flotantes. E Ribeira despídese dos nenos saharauís que pasaron o verán na vila. Foron 7 os pequenos que este ano gozaron neste municipio dunhas vacacións en paz. Ademais de entregarlle un agasallo aos pequenos, os responsables municipais agradeceron o gran labor das familias acolledoras. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E arrancamos coas novidades na Operación Malladoira. Prisión provisional comunicada e sen fianza. A xuíza do xulgado de primeira instancia de Ribeira en funcións de gardas, que está a levar o caso do alixo de cocaína intervida esta fin de semana na Pobra, na zona do Conchido, tomou esta decisión despois de collerlle declaración aos 3 polo de agora únicos detidos nesta operación. Un dos prendidos sería o líder do clan dos Fanchos, o que presuntamente a investigación sitúa como encargado de coordinar a recepción e custodia da droga. De feito, foi nunha vivenda en un pendello da súa propiedade onde se localizaron os fardos de cocaína, uns 1.410 kilos. A xuíza metía tamén entre rexas a outro veciño da Pobra implicado na operación, así como a un cidadán de nacionalidade croata, ao parecer vinculado á banda de Centro Europa a quen ia destinada a droga descargada. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. A chuvia paraliza a vendima en Rías Baixas. Logo dun verán seco e con altas temperaturas, a campaña adiantouse dun xeito excepcional. En moitos viñedos do Salnés os traballos arrancaron xa a semana pasada, pero as precipitacións destes días frearon a recollida de uva. Unha boa nova pro sector, xa que a chuvia está a favorecer a limpeza e reidratación da uva na fase final da maduración. Como non se están a rexistrar episodios de tormentas ou salabiadas, a chuvia destes días está a favorecer que a uva engorde. Unha uva, por certo, que se atopa na subzona do Salnés nun estado óptimo, cun balance entre grao e acidez achegándose aos parámetros adecuados. A previsión é que a vendima poida retomarse na recta final desta semana xa a pleno rendemento. No arranque da campaña, semana pasada, os viticultores están a observar que a cantidade de uva é menor que o ano pasado. As estimacións que se fan polo de agora calculan que nesta campaña se poderían recoller alrededor de 49 ou 50 millóns de kilos de uva.
con esta previsión meteorolóxica, pois desde o domingo estamos parados a esperas a que se mellore o tempo, que contamos que hacia o fin de semana que xa estea mellor. Esta chuvia en que influye ao viñedo? Pois realmente vai aumentar un pouquiño o peso da uva, porque ao final pola propia piel tamén se rehidrata, e realmente se levanta, pois é unha bendición. Está vindo sin granizo, está vindo limpia, e para a viña é fantástico. Respecto a estes días que levamos vendimiando, pois observamos que a cantidade é un pouquiño menor que o ano pasado, é dicir, xa temos algún viticultor, algunha parcela prácticamente rematada, e estamos cumplindo as expectativas, os conteos que viñamos falando nestas últimas semanas. A calidad moi boa. Bueno, as chuvias tamén poden estar detrás de varios accidentes de tráfico registrados nas últimas horas na nosa contorna. Van ver imaxes de dous sinistros que aconteceron na zona do Salnés. O primeiro no concello de Barro, na AP9, ali na saída cara a autovía do Salnés, un camión emborcou esparexendo a carga que transportaba polo carril. Ata o punto desprazáronse efectivos sanitarios que atenderon ao camioneiro. Ese carril de saída estivo temporalmente cortado por mor deste sinistro. Outro dos accidentes rexistrábase na AG41, na autovía do Salnés, á altura do concello de Ribadumia. Trátase de outra saída de vía, neste caso no carril de saída en dirección Sanxenxo, cara a Barrantes e Cambados. Neste caso, o tráfico non tivo que ser cortado. Ata o punto achegáronse efectivos sanitarios e a Garda Civil de Tráfico. O Concello de Ribeira está a desenvolver traballos de pavimentación en varias vías do municipio que precisaban un reforzo do firme. Nestes días acometeuse a pavimentación do aparcadoiro e contorna do IES Leliadoura e comezaron tamén os traballos de aglomerado nos accesos ao polideportivo da Fieiteira. Operarios da empresa Nemesio Ordóñez traballan estes días no aglomerado da área de estacionamento do IES Leliadoura, co obxectivo de que a actuación estea rematada antes do inicio do curso. Como nos comprometimos no seu momento coa dirección e co alumnado, cos pais e nais do Leliadoura, pois esa parte da entrada onde está o aparcadoiro que tiña pois moitísima necesidade desa reparación e polo tanto pois poderemos decir xa que antes de que comece o curso pois vai a estar en unhas boas condicións para que os rapaces volvan ás aulas. Outro dos puntos onde se está a sustituir o pavimento é o ramal de acceso á Fieiteira, onde tamén se procederá á instalación dun paso elevado á entrada do complexo polideportivo para reducir a velocidade de circulación e garantir a seguridade nunha zona moi transitada. Todo que é pois esa subida desde a Mámoa ao centro deportivo da Fieiteira, onde vamos a reparar tamén pois todo o carril de entrada que vai pois prácticamente ata a finalización do que é o pabellón. E do mesmo xeito vamos a aproveitar esa acción para poñer un paso elevado tamén no que é pois aproximadamente a entrada do ximnasio, do centro do complexo deportivo da Fieiteira, para tamén pois mellorar a seguridade viaria e rebaixar un pouco que é pois moitas veces a velocidade que teñen algúns vehículos. Estas dúas actuacións suporán un investimento próximo aos 40.000 euros. E a Consellería do Mar está a investir 100.000 euros na renovación integral do pavimento de madeira dos pantaláns profesionais 1 e 2 para embarcacións pesqueiras e o pantalán mexilloeiro do Grove. Esta actuación enmárcase nun contrato global para unha decena de portos autonómicos que se atopa en avanzado estado de execución por un importe total de 640.000 euros. Ademais de no Grove, a actuación afecta tamén a outras zonas portuarias da nosa contorna, como é o caso dos portos de Vilanova, o Carril, Ribeira, a Pobra e o da Barquiña, en Outes. Este martes estivo no Porto do Grove a Conselleira do Mar. Marta Villaverde destacou que estas melloras reforzarán a seguridade do tránsito nestas instalacións flotantes, minimizando os riscos de esvarar ou accidentarse. Ademais, quedarán repostas as táboas en mal estado debido ao deterioro do material polas condicións meteorolóxicas severas que soportan e tamén pola acción do mar.
Debido pois ás inclemencias meteorolóxicas, o contacto constante do mar pois estaban deteriorados, estamos cambiando por un tipo de pavimento que pois mellora esa seguridade, mellora a súa funcionalidade. Estamos realizando esta obra sempre garantizando pois que o sector poida seguir traballando. En concreto neste de Grove, nestes tres pantaláns no Porto do Grove, vamos a invertir máis de 100.000 euros e buscamos como eso pois mellorar pois a operatividade, mellorar o funcionamento e que o sector do mar, o sector tanto mexilloneiro como o sector pesqueiro poida pois traballar con máximas garantías e realizar o seu traballo pois dunha forma totalmente pois operativa. E a conselleira do Mar, Marta Villaverde, cando o presidente da Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, Ramón Collazo, asinaron un convenio de colaboración para dinamizar, fomentar e recuperar a actividade da carpintería de Ribeira e o patrimonio marítimo flotante ao longo deste ano 2026. A través deste acordo, a Xunta chega uns 30.000 euros para apoiar o sector nunha dobre vertente. Por unha banda, a salvagarda da súa componente patrimonial e cultural e pola outra, impulsar a súa competitividade económica e tecnolóxica. Dende o Goberno galego destacaron a importancia deste acordo para seguir defendendo un oficio cun gran arraigo histórico en Galicia. E a volta da publicidade, entre outras cousas, despedimos os nenos saharauís que pasaron as súas vacacións en paz en Ribeira. Pois aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello da Pobra volverá a facilitar a conciliación das familias coa posta en marcha dos servizos de madruga e comedor. Os interesados en solicitar praza xo poden facer a través da sede electrónica ou no Rexistro Xeral do Concello. Desenvolveránse durante todo o curso nos centros de educación infantil e de primaria do municipio. Xa están abertas as inscricións nos servizos de madruga e comedor que pon en marcha o Concello da Pobra durante todo o curso nos centros de educación infantil e primaria do municipio para facilitar a conciliación das familias. A Concellería de Igualdade pon a disposición para os pais e as nais que as podan necesitar o servizo de madruga e comedor durante o curso escolar 2026-2027 nos centros Fernández Varela, Pilar Maestú Sierra e Salustiano Reieiras. Dende a Concellería de Igualdade consideramos que facilitar a conciliación da vida laboral e familiar é unha cuestión fundamental. As familias necesitan recursos que lles permitan organizar o seu día e compatibilizar as súas responsabilidades laborales e familiares. Neste sentido, entendemos que as administracións temos que estar pois ao carón das familias. Tamén quero agradecer e poñer en valor o papel fundamental das AMPAs, que son as encargadas de xestionar os comedores nos centros, así como moitas outras actividades de lecer e de ocio para os nenos e nenas. Os interesados en contar co servizo a partir do primeiro día lectivo deberán presentar a solicitude antes do 4 de setembro, ben a través da sede electrónica ou no Rexistro Xeral do Concello. No momento de formalizar a inscrición deberán indicar a modalidade escollida, posto que os prezos varían en función das necesidades das familias, xa que poden optar por mes completo, medio mes, días soltos ou esporádicos. Para aquelas familias que precisen o servicio o mesmo día 9 de setembro, é necesario que entreguen a ficha de inscripción o 4 de setembro, que é un venres. No caso de necesitar o servizo calquera outro día durante o curso, será suficiente con que entregue a ficha 2 días hábiles antes de necesitar o servizo. Onde se entrega a ficha de inscripción? Pois a ficha de inscripción pode entregarse mediante unha instancia xeral a través da sede electrónica ou ben de forma presencial na oficina de Rexistro Municipal ou no Servicio de Igualdade que está situado fronte ao Concello e xa durante o curso ao monitorado que está presente en calquera dos servizos. Que modalidade se pode solicitar? Pois ben, cando se entrega a ficha de inscripción onde se fai constar o servizo que se necesita, pode escoller ben se a modalidade é por mes completo, por medio mes, por días soltos ou días esporádicos. Os interesados en obter máis información poden solicitala no Departamento de Igualdade do Concello. Os servizos están cofinanciados polo Ministerio de Igualdade a través do Plan Corresponsables. O Concello de Ribeira brindaba este martes unha despedida aos 7 nenos saharauís que pasaron o verán no municipio no marco do programa Vacacións en Paz. Ademais de entregarlle un agasallo aos pequenos, os responsables municipais agradeceron o gran labor das familias acolledoras.
Tras un verán cargado de experiencias, chega o momento das despedidas. Os 7 nenos saharauis que pasaron os meses de xullo e agosto en Ribeira ao abeiro do programa Vacacións en Paz viaxarán de volta a primeira semana de setembro aos campos de refuxiados de Tinduf. Dende o Concello quixeron brindarlle unha despedida aos nenos que recibiron uns agasallos e reiterar o seu agradecemento ás familias acolledoras. As mulleres e homes acolledoras e acolledores que facedes pois ese acto de amor é acto de bondade, é un acto de responsabilidade, porque ao final, como decíamos, é unha responsabilidade moi grande coller a un neno ou unha nena que ven a pasar a túa casa e, desde logo, sei que o facedes co máximo cariño de que esos rapaces é como se foran vosos, que se tratan como un fillo máis e que se lleven a cara que aquí están felices, que aquí veñen a disfrutar, a pasalo ben, a ser queridos, a ser coidados. O Concello de Ribeira apostou dende un principio por este programa, sendo un dos primeiros municipios en adherirse a Vacacións en Paz. Hay una colaboración desde el Concello para que estos niños y niñas, pues como todos los años, con esa colaboración que tenemos con SOGAPS, pues facilitar lo que son esos traslados, esos billetes. Es un granito de arena en el día a día, pero que se agradece, ¿no? Galicia situouse este ano como a segunda comunidade con maior número de nenos acollidos, tan só por baixo de Andalucía. Destaca ademais a implicación da comarca do Barbanza, que este verán recibiu 20 nenos. Este año fuimos la segunda comunidad en número de niños después de Andalucía y fuimos la primera en niños nuevos. Para el año va a ser un año más difícil porque la mayor parte de los niños que están este año, que son repetidores, ya son niños de último año. Entonces, bueno, pues agradecemos que aquellas familias que los niños ya no puedan venir por edad, que sepan que pueden tener hermanos, primos, amigos, otros niños que tienen las mismas necesidades de venir. Hoxe estamos na parte bonita, que cando eles están aquí. Os meses de inverno son meses de traballo duro, ás veces non sabemos a que porta petar, as cousas non son fáciles. Bueno, pues agradecervos que estades aí, que sempre o Concello de Ribeira estivo aí nos distintos momentos e cos distintos grupos que estiveron no frente. Esperamos que siga sendo así nun futuro e que as familias aumenten. Maite non o dixo, este ano temos 7 nenos e nenas en Ribeira, houve un aumento desde a volta da pandemia, que aí houve unha baixada importante. Na comarca pois estamos moi contentas, en toda a comarca son 20 nenos e nenas que están nos diferentes concellos do Barbanza. Antes de partir, os pequenos gozarán aínda dunha gran festa de despedida a nivel autonómico que se celebrará o sábado en Pontareas. A partir de entón, SOGAPS comezará a traballar xa no programa de Vacacións en Paz 2027, para o que animan as familias a participar nesta experiencia do máis enriquecedora, na que todos os que proban repiten. A Praza da Ferrería en Pontevedra converterase este sábado nun gran escenario ao aire libre para acoller a 10ª edición de Saltar na Rúa. Trátase dunha cita moi especial que comezou a súa andaina coincidindo co 90 aniversario da Sociedade Ximnástica de Pontevedra, clube que o ano que ven celebrará o seu centenario. O mellor do atletismo galego e tamén internacional darase cita neste encontro que inclúe probas de salto de lonxitude, triplo salto ou salto con pértiga. Un ano máis traemos os mellores atletas de Galicia, traemos algún atleta dos mellores nacionais e tamén do país veciño de Portugal. Dous atletas, unha rapaza, Ana Rita Silva, que xa é asidua a este evento, que lle encanta e sempre quere repetir, coas marcas que ten, a verdade que como para decirlle que non, está por encima dos 6 metros en longitude e 13 metros en triplo. E tamén outro atleta portugués de triplo salto de máis de 16 metros. Gústanos visibilizar a potencia deportiva que temos en todos os deportes. Si podemos facer actividades na rúa, facémola, e esta é unha delas que é moi atractiva e que do que se trata é de animar a xente a que se afilie a ximnástica para practicar calquera dos deportes de atletismo, que son varias especialidades, non? E o terceiro, Orión, Albatros e Draco proclamaronse vencedores da 12ª edición do Trofeo Pitusa Sabín, disputado esta fin de semana en augas da ría de Muros e Noia. As condicións meteorolóxicas condicionaron a regata na segunda xornada, posto que o vento só permitiu completar o percorrido na División Open, onde se impuxeron o Albatros de Javier Arán na categoría 1 e o Draco de Pablo Oliver na categoría 2. A pesar dos intentos da organización por salvar a segunda das probas
desta competición, os cambios na intensidade e dirección do vento fixeron imposible a navegación, polo que prevaleceron os resultados da primeira xornada, na que vencía o bon terceiro de Víctor Carrión na división de regata e o Orión de Javier Pérez na clase cruceiro regata. A entrega de premios celebrouse no Real Club Náutico de Portosín, un acto presidido por Pitusa Sabín e Jacinto Hernández, patrocinadores desta cita deportiva. Pois así marchamos por hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.